E hoxe, ademais, oito de setembro, tivo lugar esa volta ás aulas, unha volta moi esperada tanto por docentes como polo alumnado, xa que este ano volven sen restriccións cunha normalidade, aquela que estábamos acostumados. Estivemos hoxe tanto nos centros de infantil e primaria como tamén nos institutos, todos voltan de novo a un novo curso escolar. Oxe día 8 de setembro foi o primeiro día da volta a rutina para centos de rapaces da nosa contorna. Unha volta ás aulas que se adiantou a outros anos en data, pero ademais esperanzadora, xa que volven a normalidade sen restricción. Esta mañá estivemos no CEIP Nosa Señora de Xuvencos en Boborás para amosarlles de primeira man a ledicia da volta ás aulas. Non mantemos as unidades, pero creo que descendemos porque temos unha matrícula extraordinaria entre 5 e 6 alumnos, porque os de sexto eran, eran 15 e os que entraron son 9, pero estamos pendente de unha matrícula. En calquera caso, ben, mantemos. Eh, pero non é un tema, non sei, un tema de, da sociedade. Entón, bueno, pues, desde aquí aproito para, xa Se sei que é difícil, eu non son político, pero recordar o importante que dentro do posible eh, esas políticas de atención ás familias, de planificación, de conciliación, como, por sempre ten aquí o concello, concilia, eh a nivel eh, máis local, pero a nivel autonómico ou nacional. Eh porque senón, eh, tamén isto parece obvio, pero que os chicos que acaban de interoxis son os próximos periodistas, os próximos fontaneiros, eh médicos, profesores, pandeiros, enfermeiros, enfermeiras, En infantil retoman o curso escolar 166 nenos e nenas na comarca do Ribeiro. No caso do Carballiño son 345. En educación primaria o Ribeiro conta con 421 matriculados, mentre que na comarca do Arenteiro suman 973. Polo xera, as cifras mantéñense, ainda que pensando en futuro, todos concordan en que a chave está no reforzo da planificación e da conciliación. Eh, non mantemos as unidades, pero eh, creo que defendemos, porque temos unha matrícula extraordinaria entre 5 e 6 alumnos, porque os de sexto eran, eran 15 e os que entraron son 9, pero estamos pendentes de unha matrícula. En calquera caso, ben, mantemos. Eh, pero non é un tema, non sei, un tema de, da sociedade. Entón, bueno, pues, desde aquí aproito para, xa sei que é difícil, eu non son político, pero a recordar o importante que dentro do posible eh, esas políticas de atención ás familias, de planificación, de conciliación, como por por exemplo, ten aquí o Concello, o Concilia, eh, a nivel eh, máis local, pero a nivel autonómico ou nacional. Eh, porque senón, eh, tamén isto parece obvio, pero que os chicos que acaban de entrar hoxe son os próximos periodistas, os próximos fontaneiros, eh, médicos, profesores, parrendeiros, enfermeiros, enfermeiras, etcétera. En canto a educación secundaria obrigatoria, tamén volveron hoxe as aulas. O Carballiño conta con 557 mozos que cursarán a ESO e 209 de bacharelato. Mas ide suma 78 na ESO e San Cristobo de CEA 51. En Ribadavia as cifras ascenden a 271 na ESO e 98 no bacharelato o tema de deixar atrás dunha vez por todas o, toda a problemática da COVID. Entón, bueno, en principio, eso é algo beneficioso para todos, esperemos que o mantíamos, e despois os inicios de curso sempre son liosos, máis neste, neste ano que nos adiantaron toda unha semana. Entón, bueno, o efecto de organización é máis complexo, incluso dentro da administración hai cosas que aínda non saíron, eh, que estamos pendentes de convocatorias e de demais, pero bueno, eh, como todos os anos, con moitas gañas e, e a por un novo curso que esperemos que vaya todo, todo ben. En canto á matriculación, aínda está o, haber, o aberto o prazo de inscripción para os cursos de formación profesional que se imparten no IES Manuel Chamoso Lamas, en varias das modalidades, facendo ademais un chamamento dende este centro a todos os que aínda están dubitativos, así como na ensinanza para adultos. También sigue abierto el plazo de matrícula, INDA para escuela oficial de idiomas. También no y es Manuel Chamoso Lamas. o ciclo medio de electricidade que temos ata o día 14 que nos ampliaron un poquinho máis ese marxen de maniobra e outro en dual o ciclo medio de electromecánica e de maquinaria e aí claro, facemos un chamamento a se si hai alguén ainda duvidando que, que, que veña, que está a tempo de facelo e, e despois os outros este ano a automoción hai bastante alunado en administrativo, pero bueno, o, o que temos ese ciclo medio de electricidade que digamos que é o buque, un dos buques insignia do, do, do centro ainda, aí no, aí no, no aire, entón bueno, pues, eh, gustaría che poder poder lanzalo e eso animo a quen estexa a quen estea na casa dubidando que o, que o faga que estamos conseguimos ampliar un o prazo un pouquiño máis estamos e estamos aí. E é igual na no, na enseñanza de adultos. Eh si sí que están abertos os prazos, aumentou tamén a matrícula na escola de idiomas. Eh, pero bueno, eso, eh, poden, poden acercarse ou chamar por teléfono e eh, damos a información e veu derivado de eso, de que bueno, os prazos de xullo non foron moi xustos para todos entón, bueno, pues, eh, ahora sí que parece que recuaron un poquinho e abriron un poquinho máis eh, en ese sentido